Pois, fantástico, un camiño fenomenal. Ramón Mariño Villa, 83 anos, fixe. Eu toda a vida fui aquí. Eu nací aquí na parte de arriba, da carretera, en Chamella, e despois caseime aquí abaixo, no Arrabal, con María, e levamos os 54 anos casados e de maravilla. Para nós o camiño é unha bendición que veo, porque a verdad, Oia estaba prácticamente morta, desde que empezou a vir os peregrinos e empezou o Camiño de Santiago a funcionar, pois isto deu unha volta como a campana, verdad? Estamos pois cheos de xente, a verdad, todos os días temos xente, a Casa Rural funciona de maravilla, os restaurantes igual, o sea que non sei que máis podemos pedir. Agora, empezando agora co inverno, a xente ven menos. Agora no verán é unha invasión de xente. No verán ven moitísima xente. Este verán foi moita xente. Fairía falta moitos máis albergues, máis casas rurales, máis para poder atender a tantos peregrinos, porque son moitos os que veñen. O paisaje. Mais que nada, a xente que ven todas marchan encantados por as vistas que ten o camiño daqui, o camiño pola costa. A verdad, é o que dicen todos, dicen, isto é unha maravilla. Venir por esta zona é unha maravilla. Un pouco máis de publicidade, que a xente supera máis do camiño, que eu creo que hai moita xente que non o sabe, que tuvera máis cuidado, que hai zonas que están bastante mal cuidadas, a xente chega moitas veces aquí con arañadas, vamos, de que pasan por sitios malos, e que se debían de cuidar un pouco máis, penso eu. Si, a xente de aquí ten moita relación cos peregrinos que pasan polo camiño, todo o mundo lle pregunta, todo o mundo falan con eles, eles preguntan, moi boa xente.